O proxecto Ludi Educa remata coa representación da obra de teatro A Carteira da Ugas Claras. A iniciativa está impulsada pola Cruz Vermella de Boiro e nela colabora Gealsa. A Casa de Cultura de Boiro acolle goxe a última sesión do ciclo de representacións teatrais que se desenvolveron no marco do proxecto Ludi Educa, impulsado pola Asamblea Local de Cruz Vermella en Boiro e que conta coa colaboración de Gealsa a través do seu programa Guixia. Oxe, as tabuas da Casa da Cultura Boirense fora un escenario onde se representou a carteira de augas claras da compañía Títeres Cachirulo. Esta obra foi o colofón do curso 2021-2022 e foi vista por 402 alumnos. En ela, narrase a través de títeres e imaxes historias que buscan concienciar aos máis cativos contra a violencia de xénero, potenciar unha orientación non sexista e recoñecer as diferencias sociais entre os xéneros. Nesta nova edición do proxecto, que naceu no 2012, participaron o Ceipa Banqueiro de Cespón, Escarabote, Santa María do Castro, Praia Xardín, Salustiano Reieiras e Pilar Maestu Sierra. O obxectivo que persega a Cruz Vermella e Gealsa con esta iniciativa é mellorar a sociedade, fomentando os valores humanos na infancia.